Estão aí, não vejo nada. Toma, põe os lentes. É certo, já os vejo. Claro, o que aguardas? Todo o mundo lindo em Nadal. Pois alá imos. Com os anteolhos de Nadal, boas leituras imos recomendar. Eu recomendaria a Senhorita Babel porque é uma leitura inesquecível. Eu recomendaria Todo o Tempo do Mundo porque é uma leitura que di como é a vida na aldeia. Non deixes de ler A Lección de August. Sen dúbida, unha lectura que vos recomendo, Wonder, a historia de Julia. Pois eu digo vos que leades xa El Principito. E se queredes algo de medo, Son Chisquiño. Non pode faltar O Fantasma de Campion. E xa sabedes, neste tempo de lecer, se o queredes pasar ben, lede un bo libro. Ou dous. Ou tres. Bona Nadal, lectouros!